Ribeira pechou o concurso escolar das letras galegas cunha xornada de espectáculo en homenaxe a Begoña Caamaño e a entrega dos premios ao alumnado gañador. O Mallo Cultural impulsado polo Concello de Ribeira está a piques de rematar e hoxe viviuse unha das actividades enmarcadas nesta programación. O Auditorio de Ribeira colleu a entrega do concurso escolar das letras galegas que este ano cumpriu a súa 34ª edición. Arredor de 400 alumnos e alumnas de primaria estiveron no auditorio onde asistiron ao espectáculo Chaves Invisibles de Vero Rilo e Luis Iglesias, no que se homenaxeou a Begoña Caamaño, escritora honrada nas letras galegas 2026. A alcaldesa María San Pedro e a concelleira de Educación, Nucha Brión, estiveron presentes neste peche e foron as encargadas de entregar o galardón e os premios aos 18 estudantes cuxos traballos destacaron nesta edición do concurso escolar das letras galegas, certame o que estaba chamado a participar todo o alumnado de primaria de Ribeira. San Pedro agradeceu a implicación de todas as persoas que fixeron posible este concurso e os seus participantes. A todos os jóvenes, a todos os profes que fixeron posible que hoxe hubiera tantos nenos e nenas de Ribeira que se presentasen a este concurso das letras galegas. Sodes uns artistas, tedes que seguir traballando, que todavía quedan uns días de cole, e ao final o premio para esas vacacións de verán xa veredes que bo e que grande vai a ser. Así que moitísimas gracias por este regalo. Eu sinto-me moi orgullosa de que le vedes o galego no corazón. Houbo categorías de verso, prosa e banda deseñada segundo os cursos de primaria. No remate do acto, o público recibiu un exemplar do libro Bego e o mundo do revés, de Iria Collazo, obra na que se baseaba o espectáculo do que disfrutaron pola mañá os estudantes.